centramos este 1º de maio nunha mobilización para denunciar a situación que está atravesando a clase traballadora, que está sendo vítima das políticas que aplica a Unión Europea, que aplica o Partido Popular e que están xenerando un problema gravísimo que é o desemprego no noso país. Miles de mozos e mozas que non teñen posibilidades de atopar emprego e que se ven abocados á migración. Dende a CIGA tivemos nos últimos tempos unha iniciativa legislativa popular para poñer alternativas a este problema. Alternativas que chocan nestes momentos coas políticas que está a implementar a Unión Europea e o Partido Popular. Por iso, a importancia que teñen nestas datas as eleccións europeas para mostrar o rexeitamento a todas estas políticas, para poñer en valor outras políticas alternativas, para outro modelo económico social máis xusto para a clase traballadora, e tamén porque é necesario facernos a pregunta de como é posible que no noso país, que as potencialidades que temos, que os recursos que temos, esteñamos condenados historicamente a padecer o paro, a padecer a migración, a padecer os salarios baixos e a padecer as pensións baixas. Todo isto é porque non temos capacidade de decidir sobre os nosos recursos e é porque o Estado español e a Unión Europea nos condenan en todo o panorama europeo.